Hola que tal? Moi bosdías. Benvidos a todos a este acto de entrega dos premios de arquitectura e rehabilitación de Galicia convocados pola Xunta de Galicia con carácter bienal, e que nesta terceira edición recoñecen o traballo en catro categorías: rehabilitación, arquitectura, sustentabilidade e recoñecemento á Traxetoria profesional. Hoxe faremos a entrega de nove mencións e de seis premios cos que o goberno galego quere impulsar a excelencia da nosa arquitectura e da rehabilitación do xa construído. Nesta edición recoñecese, polo tanto, a calidade das novas edificacións e das novas renovacións ou reconstruccións finalizadas nos anos 2018 e 2019. Os galardóns a sustentabilidade pretenden poñer en valor aqueles proxectos responsables e comprometidos co medio ambiente. E o Premio Especial a Traxectoria Profesional é un recoñecemento a meritoria labor dun arquitecto galego pola arquitectura do noso país. Se máis, comezamos e facémolo coa entrega das nove mencións escollidas polo xurado, tres de sustentabilidade, tres de rehabilitación e tres de arquitectura. Mención de sustentabilidade, ampliación do centro de saúde para a construción do PAC na Laracha. Entrega o director da Escola Técnica Superior de Arquitectura da Universidade da Coruña, Plácido Lizancos Mora, e recollen Cristina Ouzande Lugo e Cristina Ezcurra de la Iglesia. de recoller a a mención. Está, está aí, no xa poden baixar e continuamos. Gracias. E continuamos coa segunda mención de sustentabilidade, que para el Camello Coworking, Fiat, Renfe 593 de Vedra. Entrega o director da Escola Universitaria de Arquitectura Técnica da Universidade da Coruña, Santiago López Piñeiro, e recolle José Fermín González Blanco. Seguimos coa terceira mención de sustentabilidade que pra casa Danguía, en Castrelo de Miño entrega o secretario xeral da Federación de Promotores de Edificación e Solo de Galicia Juan José Yáñez Martínez e recollen Juan José Otero Vázquez e Cecilia López Muñoz. Noragua, poden pensar. Imos xa coas mencións da arquitectura. A primeira é pro Conxunto Turístico Albeida, en Outes, entrega a decana do Colexo Oficial de Arquitectos de Galicia, Elena Ampudia Aixendri, e recollen Alfonso Salgado Suárez e Francisco Xavier Liñares Túñez. A seguinte mención da arquitectura e procento social de Cornido en Carnota entrega o presidente do Consello Galego de Colexios de Aparelladores e Arquitetos Técnicos, Pelayo Ello Valladares, e recollen Juan José Creus Andrade e Covadonga Carrasco López. A seguinte mención de arquitectura é para a Escola Infantil Vilaxón de Carril, en Vila García da Fai entrega ao presidente da Federación Galega da Construcción, Diego Vázquez Reino, e recolle Iago Fernández Fuentes. Imos xa coas mencións de rehabilitación. A primeira é pro Arquivo Histórico Provincial no Antigo Convento de San Francisco, en Ourense. Entrega o vicepresidente da Real Academia Galega de Belas Artes, nosa señora do Rosario, Celestino García Braña, e recollen Xosé Manuel Casabella López e José Luis Martínez Raído. A seguinte mención de rehabilitación é para a Escola Infantil de Santa Susana, en Santiago de Compostela, e fai entrega ao subdirector xeral de conservación e restauración de bens culturais da Xunta de Galicia, Manuel Chaín Pérez, e recollen Iván Andrés Quintela e Óscar Andrés Quintela. Imos xa coa derradeira mención de rehabilitación e para a rehabilitación das antigas vivendas de mestres en Rianxo e fai entrega o director xeral do Instituto Galego da Vivenda e Solo da Xunta de Galicia, Heriberto García Porto, e recolle Sandra González Álvarez. E procedemos agora a entrega dos premios nas categorías de arquitectura, rehabilitación, sustentabilidade e traxetoria profesional. En cada caso procederemos á proxección dun vídeo sobre a obra e unha vez rematado o mesmo serán chamados os galardoados para efectuar a entrega deste galardón. Comezamos. Premio especial a sustentabilidade 2020. Reforma do edificio existente para oito vivendas, unha oficina de aparcadoiro na Rúa Colón, número 11, en Vigo. Entregado premio a Consellera de Medio Ambiente, Territorio y e Vivienda, Ángeles Vázquez Mejuto, y e recolle Leonardo Llamas Álvarez. Leonardo puede tomar la palabra, sí. Eh, días a todos. Eh, pois nada, moitísimas gracias polo premio. A verdade é que pa min é unha honra estar aquí con pesos moitísimos máis pesados no mundo da arquitectura galega. Eh, ademais, faime moitísima ilusión porque eu sempre, bueno, tirei polo mundo da sustentabilidade porque creo que o reto que temos os arquitectos no século XXI é eh, pouco máis, a verdade simplemente xa que teño o señor Alberto e a señora Ángeles aquí presentes, instarlles a que a administración tires pola sustentabilidade, polo baixo consumo, por saber canto consumen os edificios, canto consumen non incluso na vida útil dos edificios, senón cos materiais cos que os facemos. Os materiais hoxendía son bastante importantes tamén, a huella de carbono, a pegada de carbono que teñen os edificios, pois é un objetivo e un reto que temos por diante e pouco máis. Moitísimas gracias. imos co premio galego de arquitectura 2020 que é para a escola infantil en Beicadaña en Mos Tengo premio Presidente de la Junta de Galicia Alberto Núñez Feijóo recogen Juan Ignacio Prieto López, Faustino Patiño Cambeiro, Estefanía Grandel Leiros. A continuación, toma a palabra Juan Ignacio Prieto. Bós días a todos. Eh, simplemente queremos darnos tamén as gracias. Eh, en primer lugar, gracias ao presidente da Xunta e a conselleira por organización, bueno, a todo o equipo, evidentemente, por organización destes premios, eh, por o esforzo tamén na realización deste evento nestas condiciones tan complicadas que estamos a vivir. Eh, Un dos retos que temos ahora na arquitectura do noso país é recuperar a estima da sociedade e esperamos que estes premios sirvan para dar un pasos nese, nese mesmo camiño. Agradecerlle o xurado tamén a confianza no noso traballo e eh, compartir o premio co resto dos finalistas e presentados. O nivel xeral era altísimo e creo que xue algo tamén a, a celebrar no día de hoxe. Eh, dar llanora boa a través de Lisa a Manolo Gallego que realmente o premio importante do día de hoxe é o premio a esa trayectoria exemplar de Manolo Gallego e que todos nos sentimos moi orgullosos de compartir os seus espacios, a súa docencia e tamén a, a profesión. Por último, darlle tamén as gracias ao Concello de Mos e ao Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar pola súa aposta pola, pola xuventude e por unha arquitectura modesta, pero con carácter optimista, que como nos queremos ver o, o futuro. Por último, evidentemente estamos nos os arquitectos, pero isto é unha obra coral, evidentemente. Eh, as gracias a todos os técnicos, da, e que non me quero olvidar de ninguén, vou falar así en xeral, darlle gracias aos técnicos do consorcio, do Concello de Mos, os eh, aparelladores que estuveron na obra e a toda a xente que axudou a, a construir o proxecto. Moitas gracias. E imos xaco o Premio Galego de Rehabilitación 2020 que é para a reconstrucción da vivenda afectada pola vaga de lumes en Xa, Carballeda de Abia. Fai entrega novamente a Conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda e recollen Cecilia López Muñoz e Juan José Otero Vázquez. Escoitamos a continuación as palabras de agradecemento de Cecilia López Muñíos. Bueno. Ante sí, ante todo eh moitas grazas. Estamos moi honrados eh por este premio, por compartilo con este elenco de profesionais. Eh, para non é unha unha honra poder formar parte de todo de to, destes premios eh bueno neste equip, aquí falta parte do equipo eh porque esta obra que nos está a dar moitísima satisfacción, é unha obra moi modesta pero a nivel Galicia a nivel tamén fora de Galicia eh estamos eh supercontentos de poder eh, eh exportar A arquitectura galega eh con un tipo de de materiais eh, sendo sempre eh, utilizando sempre materiais autóctonos eh e eh, sobre todo neste caso que foi unha obra afectada pola vaga de lumes do ano 2017 que asolou toda o sur de de Galicia eh, foi unha obra eh moi complexa porque foi a primeira que se rehabilitou eh, temos que dar as grazas. Isto non sería posible en tempo e forma sin, por suposto, sin, sin o apoio da Xunta, da, do IGUS, eh, que en todo momento axilizou moitísimo eh, o patrimonio, eh, todos os informes sectoriais e, so sobre todo, o, oh, eh, outras institucións como eh, a... Um, como se chama... Eh, A Cruz Roxa, a Cruz Roxa e, que a, tamén axudou, e, o Concello, que fixo a labor muy... Moi, acelerou moito nos procesos para poder e, cumplir en cinco meses e, poder, poder acabar esta obra que, en, como podedes ver, foi, foi unha obra e, desde, e, desde cero, unha rehabilitación porque quedou totalmente destrozada simplemente en sempre a pedra e a madeira e nos reivindicamos outra vez pedra e madeira e volvemos a construir cos materiais tradicionais e penso que todo isto foi posible bueno, gracias á colaboración inestimable sobre todo do constructor que traballou día e noite para conseguir que esta obra chegase a, a bon fin eh, eh, con un resultado eh, resultado que, que vedes non? Eh, dar as gracias eh, a, a todos os presentes eh, sobre todo eh, reiterar si sí, que este é un día importante para todos pero sobre todo eh, tamén re, o recoñecemento a Manolo, Gale, Manolo Gallego que eh, é eh, un referente a nivel nacional é mundial, importantísimo. É o día del, podemos decir que é o día que representa a, a súa obra. ¿no? Nos simplemente pues, tratamos de, de facer coas nosas co que non se nos presenta facer unha arquitectura o máis respetuosa co entorno e o que tratamos sempre coas nosas obras. Estamos eh, moi contentos de estar aquí. Moitas grazas a todos, aos finalistas, e a to, eh, que teñen tamén unha gran, hai un gran nivel, tanto nos premiados como nos finalistas. É difícil establecer un, un límite de, de a donde chega un e outro. Non? A verdad que todos os premiados hai un gran nivel. Moitas grazas. Imos con outro premio galego de rehabilitación 2020, en esta ocasión para a rehabilitación dunha vivenda particular na Praza dos Pescadores número 4 en Vigo. entrega novamente o presidente da Xunta de Galicia e recolle a Alfonso Penela Fernández. A continuación ten a palabra Alfonso Penela, pode da las gracias. Bueno, eh, últimamente el número tres me, me persigue eh, y hoy somos tres, tres minutos y yo voy a declinar eh, tres verbos, ¿no? Que es agradecer, pedir y felicitar. Eh, agradezco a la consellera, al presidente, a la junta, en general. Eh, que esto exista. Eh, como sabéis, como muchos otros, y nosotros no solo por cuestiones económicas, estamos en crisis. En una crisis que casi nos está haciendo desaparecer. Eh, por lo tanto, todas esas iniciativas que pongan en valor la arquitectura y pongan en valor su necesidad como construcción del escenario de la vida, es fundamental. Por lo tanto, eh, ojalá que el premio se prestigie, se consolide y sea un lugar donde la arquitectura se afirme. Quería pedir, porque el que no llora no, no mama, eh, que aún hay margen para poder hacer más desde las instituciones. ¿no? Álvaro Alto decía que los edificios públicos tenían que ser blancos. Era una cuestión estética, pero también era una actitud que debía de manifestar la, la Administración. Creo que la Junta está haciendo bastantes concursos, es cierto, yo soy uno de los beneficiados y en mi caso, que tengo mucha suerte, no estoy pidiendo lo mejor para mí, eh, mi situación en cuanto a ese concurso es ejemplar y, y lo quiero decir: el cómo se hizo el concurso, el cómo estáse llevando la obra, cada uno jugando su papel con un único objetivo de conseguir el mejor resultado. Pero creo que hay margen para. para mejorar la situación. Hay concursos que no siempre nacen en las mejores condiciones y no nos permite concurrir. Eh, hay eh, circunstancias que la concurrencia, sobre todo para la gente que empieza, se hace imposible. Eh, hay concursos importantes donde no hay concurrencia y es inexplicable. Entonces yo pido, mi declinación del verbo aquí es pedir que para nosotros y sobre todo para la gente que empieza los concursos es un arma fundamental. Por último, eh, lo que más me agrada que es eh, felicitar. Es, es complicado en nuestro eh, trabajo felicitar. Oriol Boigas, que siempre fue muy heavy, decía que el, no, el 95% de las personas que tienen título de arquitecto no lo ejercen. Y lo comercializan simplemente. Y el otro 5% lo intentan. Incluso a veces eh, se equivocan. Cuando estás en una situación en que puedes felicitar. Y aquí sí que digo a mis colegas. Porque siento colegas a aquellos que pelean por la profesión. A aquellos que aman a la arquitectura. A aquellos que se dejan la piel. ¿no? Por lo tanto, felicidades a todos. Y, y a mí mismo por formar parte de ese grupo que lo intenta. Y bueno, Manolo Gallego, ¿qué, qué, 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 qué podemos decir? Eh, decía Alejandro de la Sota que la vida era triste y la arquitectura eh, no. A mí la arquitectura me ha permitido conocer a una persona como Manolo Gallego, a la cual aprecio no solo como profesional, sino como, como persona. Y por lo tanto, todo mi reconocimiento y una. Gran alegría por que conocer a Manolo gallego es esas cosas que le da un poco eh, sentido a la vida y te consuela. Por lo tanto, no tengo más que decir. Vimos con otro premio gallego de rehabilitación 2020. Intervención en bodega e área enoturística destinada a celebración de eventos en Cenye. Entrega nuevamente a consejera de Medio Ambiente, Territorio y e Vivienda, R. Coyen, Juan Antonio Caridad Graña e Isidro López Yáñez. A continuación ten a palabra Juan Antonio Caridad Graña. Parabéns. Bos días a todos e a todas. e moitas grazas a Xunta de Galicia, representada na persoa do seu presidente e, en especial, a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, a súa Consellería, ao Instituto Galega da Vivenda e Solo e a todos os organismos e institucións integrantes do xurado que tiveron a ben concedernos execuo o Premio Galicia de Rehabilitación na súa edición 2020. Moitas grazas. É unha honra para nós recibir este premio por un dobre motivo. En primeiro lugar, por recibilo a carón de quen tanto aprendemos e seguimos a aprender. Profesor e mestre de arquitectos galegos, Don Manuel Gallego Jorreto, e outros non presentes que o precederon aquí e que xa nos abandoaron, como Don Andrés Fernández Albalán Lois. Eles son guía e forman parte do noso patrimonio. É motivo de facenda tamén recibilo ao carón de benqueridos e excelentes compañeiros e compañeiras Neste bello oficio de arquitectura, oficio que ten que ter como obxecto a mellora desde o sentidiño dos espazos que habitamos, mantendo e tentando mellorar as súas condicións de uso para os cidadáns e perseguindo con teima a armonía e a beleza do construído e do territorio para o seu desenvolvemento. É imprescindible falar de beleza nestes tempos de pandemia e recoñecela como valor nos espazos, nas construcións e nas paisaxes. A beleza axuda a curar os corpos e as almas. A arquitectura ten que ser ferramenta para a cala. Un acto como este é motivo de ledicia colectiva, máis salada da nosa satisfacción persoal, porque supón recoñecer a boa arquitectura como valor de país. En segundo lugar, é unha honra recibir este premio porque leva o nome de Galicia. Nai e señora, que diría cabanillas, que a nosa preocupación e o noso traballo. Cumpre neste intre sermos agradecidos con todos os que fixeron posible chegar até aquí. As nosas desculpas porque seguro que esquecemos a alguén. Graças á cooperativa Viña Costeira, modelo de empresa feita pola súa xente que sinte o Ribeiro, por teren confiado en nós para este proxecto singular que falaba de terra, de auga e de viño. Grazas a todo o equipo que participou nas diferentes fases do traballo e que se ilusionou con el e nos ilusionou a nós. Grazas ao Concello de Cenlle, grazas a xente do noso despacho, aos compañeros e compañeiras arquitectos que colaboraron no proxecto, ao aparellador que está presente, aos arquitectos e arquitectas municipais de urbanismo e de patrimonio, grazas á empresa constructora, aos albanéis, aos canteiros, aos carpinteiros, aos metalistas e tantos outros traballadores dos que aprendemos tanto. Sen eles, a obra, o resultado, non teria sido posible. Conservamos bellos oficios en Galicia que son tecnoloxía punta, no contexto global, non o esquezamos. E finalmente, nin Isidro, nin eu, queremos esquecer as nosas familias, que aturan a cotío as nosas lerias de arquitectos, que teñen pasado as sucesivas crises das que falaba Alfonso a nosa beira. con infinita paciencia, grazas especialmente a Begoña e a Eugenia por acompañarnos sempre nas dificultades do camiño. De novo, moitas grazas. Agora sí chega ese premio especial a Trasetoria Profesional 2020 que en esta ocasión para Manuel Gallego Jorreto. Hai entrega novamente o presidente da Xunta de Galicia e recollen representación de Manuel Gallego Jorreto a súa filla Elisa Gallego Picard. Pois, a continuación, interven en vídeo o galardoado que non nos pode acompañar presencialmente neste acto. Señor presidente da Xunta de Galicia, señora consellera, autoridades, membros do xulado, amigos todos, agradezo moi seriamente, moi profundamente o premio que se me concede hoxe. Ainda que sei a participación do xurado a súa xenerosidade. A min gusta me entender o aprendizaxe ligado á vida activa de traballo, o aprendizaxe da vida. Non? Deste xeito, podíamos dicir que a trayectoria profesional non é máis que unha historia do aprendizaxe. Eu vivo a ilusión de estar aprendendo sempre. Ilusión que se soporta sobre a idea de que é necesario conocer para poder proyectar. É necesario conocer a fondo os problemas que se van a resolver. Esto duelo está soportado por un convencemento. O convencemento de que se pode mellorar a arquitectura para mellorar a vida. Para mellorar a vida, para hacer a vida máis alegre e máis digna. O meu agradecimento personal vai seguido ao agradecimento colectivo. A concesión dos premios hai que considerarla tamén como unha festa de arquitectura porque é unha defensa e unha reivindicación da arquitectura na sociedade. Señor presidente, señora conselleira, moitas gracias. Pois unha vez rematada a entrega de todas as mencións e de todos os premios, chegamos a clausura deste acto que vai finalizar coa intervención do señor presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijó. A continuación, haberá dúas fotos de grupo, unha coa, cos eh, premiados coas mencións e outra cos premios e por motivos da COVID. Tenga a palabra. Bós días a todos, moitísimas grazas. Parabéns a todos os premiados. Parabéns a Arquitectura Galega. Parabéns, en definitiva, por reunirnos hoxe aquí, a pesar destas dificultades da pandemia, para poder celebrar a vida porque a arquitectura é vida. Querida conselleira, equipo do Instituto de Vendo Solo, señora presidenta do Colegio de Arquitectos Superiores de Galicia, el señor presidente do Colegio de Arquitectos Técnicos e Aparelladores de Galicia. Señoras e señores, neste mundo globalizado é habitual que os galegos reparemos nas particularidades da nosa personalidade colectiva. Naquilo que ten orixe da agregación das individualidades e nos sitúa no mundo como un povo aberto, un povo universal, un povo afectivo, é tamén un pobo plural. Pero o que estamos a recoñecer nesta gala de premios non é tanto unha forma de ser, senón o que estamos a recoñecer é unha forma de estar. Galicia é unha terra, é unha xente, é unha historia, é unha cultura. Iso nos define, como tamén nos identifica o xeito que elixamos desde a noite a dos tempos para asentarnos no territorio para configurar a nosa paisaxe e para edificar as nosas vilas a través da arquitectura. A arquitectura é unha disciplina que, sendo filla mestiza da unión entre racionalidade e creación, carece dunha definición unívoca. Sendo así, penso que, maila todo, podemos compartir algúns puntos de partida do moito que significa para nós. En primeiro lugar, arquitectura é esa outra linguaxe que expresa a nosa vida. Dá resposta a nosas necesidades e pasa de xeración en xeración conservando a súa idiosincrasia sen presuicio de incorporar en cada momento as últimas expresións renovadoras. Do castro a cidade, da palloza o edificio en altura, do arbitrio da construcción popular a técnica do estudo profesional. En todo ese transcorrer hai un coñecemento acumulado que se plasma e que modela o propio territorio, como decía Otero Pedrallo, a paisaxe ostenta a pegada da historia. En segundo lugar, arquitectura é compromiso. Penso que non se entenda a arquitectura contemporánea sin a implicación dos seus profesionais, de todos vos. Non se entende sin esa implicación na recuperación do noso patrimonio urbanístico, no embelecemento das nosas poboacións e da posta en valor da nosa cultura paisaxística. A rehabilitación é imperativa para deseñar as vilas e as cidades de mañá. En este punto, xirvome das palabras dos arquitectos Lacatón e Basal, recentemente gañadores do premio Pritzker, considerado o Nobel de Arquitectura. Diz así, a demolición é a solución máis doada, pero é tamén unha perda da enerxía, de materiais, de historia, en definitiva, é un acto de violencia. A transformación é facer máis e mellor co que existe. Por iso tamén creo que cobra unha importancia vital a vinculación da arquitectura coa sustentabilidade ambiental e a eficiencia a que se refería un dos galardoados. Sin sacrificar, eso sí, a funcionalidade e a estética, estes recoñecementos demostran que é perfectamente posible esa maridaxe. Hai un terceiro punto clave que sitúa a arquitectura como un elemento decisivo e diferenciador na dignificación e mellora da calidade de vida das persoas, principalmente no que respecta o máis íntimo, dunha persoa que é a súa vivenda, a casa. A casa é o lugar onde vivir, onde criar unha familia, onde traballar, onde descansar. E cada galego ten interiorizadas as vesvas rosalianas, miña casiña meular. E por último, non debemos esquecernos da arquitectura como dinamizador da economía, do turismo e da demografía está descontribuindo a facer unha Galicia máis armónica, máis atractiva. E, por suposto, todo o sector da vivenda teredes moito que decir na reconstrucción económica que afrontamos. Amigos e amigas, sei que ningún ámbito é alleo a incerteza da convulsión económica que vivimos e ainda non a sufrimos en toda o seu esplendor. Estes premios tiveron que ser aprazados por mor eh, da pandemia, que obriga, sigo obrigando en algunhas ocasións a demorar, a adaptar ou mesmo a suspender algúns proxectos. Pero así como houve un impás, trabajamos para unha reactivación que pode ser nesa reactivación un gran piar. Contamos con vós para seguir construindo un país onde a paisaxe, o territorio e o urbanismo gocen da protección e o desenvolvemento que merecen, e tamén da prioridade política. Levamos no goberno anos facendo un traballo discutido e discutible, pero dende logo levamos anos traballando neste horizonte, en todas as frontes, e activando medidas de país, demando sectores os aquí representados. Na vivenda. Plasmamos a nosa política para os vindeiros cinco anos nun pacto social pola vivenda, suscrito con vos, cos vosos representantes colexiais. Asinamos en Xeneiro. Vamos a movilizar un pouco máis de mil millóns de euros para beneficiar a 70.000 familias e que contribuirá a xerar ou a manter 30.000 empregos. Segundo lugar, no urbanismo e na paisaxe. Seguimos dando continuidade a unha planificación iniciada hai 12 anos e que vai a continuar ata o último suspiro no que teñamos responsabilidades de goberno. No ano 2011 aprobamos a Estratégia da Paisaxe de Galicia, as directrices da ordenación do territorio e o plan de ordenación do litoral. No ano 2016 dimos luz verde o catálogo das paisaxes e aprobamos unha nova lei do solo e o seu regulamento, unha lei e un regulamento. No ano 2018 lanzamos o plan básico autonómico para axudar aqueles concellos a menos de 5000 habitantes para ter un mínimo de ordenación urbanística. No ano 2019 entrou en vigor a primeira lei de rehabilitación de Galicia en 40 anos de autonomía. No ano 2020 activamos o regulamento da lei de protección da paisaxe No ano 2021 entraron as directrices da paisaxe e a nova lei de ordenación do territorio coa que apechamos o círculo do proceso de renovación urbanística. E este ano 21, levamos 4 meses, aprobamos o novo plan estratégico da paisaxe de Galicia 21-24 co que pretendemos movilizar 40 millóns de euros. Pero queremos facer unha lei de arquitectura de Galicia. Sería tamén, xunto coa lei de rehabilitación, por primeira vez, este ano que celebramos os 40 anos de autogoberno, de ter unha legislación específica para ordenar, para regular e tamén para impulsar o valor da arquitectura no noso ordenamento xurídico e tamén, sobre todo, no impacto que supón, desde o punto de vista da mensaxe que temos que lanzar a todo o sector da construcción, a todas as administracións públicas e, por suposto, tamén a todos os cidadanes. Convocaremos este ano axudas a particulares, a comunidades, a concellos e executaremos actuacións directas en rehabilitación por 45 millóns de euros. Entre eles, o Fondo de Cooperación, que concederemos en forma de préstamos sin xuros a concellos de menos de 50.000 habitantes. 10 millóns de euros forman parte do programa Rexurve, un 23% máis, para rehabilitar as edificacións degradadas áreas de rehabilitación integral galegas, cerca de 8 millóns de euros. E a estes recursos hai que sumar máis líneas, líneas de axudas específicas para promotores, líneas de axudas urbanísticas que recibirán 39 concellos de menos de 20.000 habitantes para infraestructuras municipais e un millón de euros para 300 actuacións pequenas, pero que teñen un impacto paisaxístico non menor para así mandar unha mensaxe, insisto, con estas 300 pequenas intervencións cirúrxicas no territorio e nas vivendas e edificios que teñan unha chamada hacia este tipo de arquitecturas. Todas estas, estas iniciativas atopan o mellor reflexo nos proxectos que concorren estes premios. Oxe, non só celebramos a entrega dunhos galardóns, senón que festexamos unha Galicia Unha Galicia que quere ser e que vai ser. Unha Galicia cada vez máis nosa e máis capaz de conxugar o que temos co que precisamos. Distinguimos as iniciativas que saben que os recursos do medio son escasos e perseguen a súa máxima eficiencia, como amosa o arquitecto Leonardo Llamas, co seu proxecto de reforma do antigo Hotel Galicia no centro de Vigo. Reconhecemos a visión innovadora dos arquitectos Juan Ignacio Prieto, Faustino Patiño e Estefanía Grandal, artífices da nova Galiña Azul, na nova Escola Infantil do Concello de Mos na Parroquia de Veigadaña. Premiamos aqueles que lonxe de deixar esmorecer un inmoble vos implicades para que resurda das cinzas como unha sorte de ave fénix mediante a rehabilitación. Cecilia López e Juan José Otero, fixéstelo Mesmo literalmente recuperar unha casa calcinada nos lumes de Carballeda de Valdeorras. Ou Carballeda de Avia, non de Valdeorras. Sabedores de que reconstruir pode ser unha misión máis complexa que construir, digno de premio tamén é a aposta feita por Juan Antonio Caridad e Isidro López na intervención dunha adega en Cenlle, en pleno Ribeiro Ourensán, que tiven a honra de estar na súa inauguración. Mientras o profesor Penela segue a abrallar coa súa impronta os espazos máis enlleiros de Vigo, Alfonso, hai un Vigo contemporáneo que non se explica sen ti. Abonda con citar a recuperación do antigo xeral, o emblemático Pirulí, onde naceron a maioría dos vigueses actuais, que volve a reinar no ceo da urbe olívica xa a piques de convertirse na cidade da xustiza. Oxe, en particular, galardoamos a rehabilitación dunha vivenda, como se ten dito, na Praza dos Pecadores, pescadores no vigo histórico que volve a latexar. Non sei se os pescadores tamén son pecadores, pero é perfectamente compatible ser as dúas cousas. Todos vos, xunto cos profesionais que obtedes unha mención, merecedes, sin dúbida, o aplauso de Galicia. A vosa pericia técnica, o voso enseño son unha fonte de inspiración para aqueles que ostentan a responsabilidade de poñer rostro ao país. E iso se fai basicamente desta arquitectura. Inspirádenos como leva décadas facendo o profesor Gallego Jorreto, referente da arquitectura de Galicia e mestre de arquitectos. Gallego Jorreto soubo irmandar nas súas obras a innovación e o respeto pola tradición e paisaxe. Non cae unha tentación de someter o territorio ao servizo da arquitectura. O contrario, entendeu sempre que a obra do arquitecto debe ser amiga da integración, non da ruptura coestablecido. Desde a construcción dos institutos de investigación de Santiago, Centro de Saúde de Viveiro, Museo de Espregnacións en Compostela, a remodelación e a rehabilitación do edificio de San Caetano na Xunta de Galicia. E, por suposto, tamén a rehabilitación da casa do presidente dos galegos que honro en vivir. Jorreto é un deses arquitectos comprometidos dos que falaba o comenzo. Comprometido coa funcionalidade, comprometido coa beleza, comprometido co auténtico e comprometido coa terra, cos valores e coa nosa cultura, ata o extremo de poder dicir hoxe que as súas obras son xa patrimonio arquitectónico de Galicia. Como inquilino dunha das obras de, do profesor Gallego Jorreto, teño que dicir que das cousas durante a crise, e sobre todo durante o confinamento último, que mellor pode levar un dirigente político e vivir nunha casa que, ainda que non sexa súa, a disfruta. E certamente, Gallego Jorreto consigue, conseguiu integrar nunha colina en frente á catedral un edificio que parece que estuvo repousando sempre allí. Consiga, ademais, que o inquilino accidental de esa casa non esqueza nunca quen é. Sobre todo, que representa. Porque, dende todos os lugares da casa, sempre hai unha imaxe que é a Catedral de Santiago. Por tanto, ainda que queras olvidarte de por que estás ali, cada vez que corres unha cortina, daste conta que estás ali de forma accidental, de forma temporal, e que estás ali representando unhos valores, que son os valores de Galicia, que se concretan de forma pétrea na Catedral de Occidente. Finalizo agradecendo o traballo dos membros do xurado. Nen a conselleira, nen eu, tivemos nada que ver con estas decisións. O xurado é soberano para tomar as decisións que considere oportunas, para decidir quenes son os finalistas e quenes teñen o reconhecemento último. O rigor do xurado non é a materia prima que os levou a seleccionar non debe ser fácil, as 67 candidaturas desta edición e dentro delas os premios e os accesis que hoxe entregamos. Aquí estamos a visibilizar os exemplos da boa arquitectura, que é o que permite trasladar un tempo, unha idea, un contexto, unha cultura. Galicia está en constante construcción. Precisamos dos mellores arquitectos para facer en cada momento un país mellor. Por iso, damos as grazas por a vosa tarefa, por a vosa profesionalidade. Damos as grazas por as dificultades que se pasan cíclicamente nesta profesión, como se pasan noutras profesións. Pero a vosa profesión é unha profesión determinante para construir a Galicia do presente e do futuro. Certamente, Galicia ten amosado, como decían algúns dos galardoados, ter materia prima de abondo, pedra e madeira. Ter oficio en prácticamente todos os materiais as catedrais acreditan que este povo sabe construir, sabe esculpir, xa sexa ferro, xa sexa madeira ou pedra. Estas catedrais Y estos mosteiros que viven en Galicia e que están con nós son a acreditación de que Galicia sempre tuvo unha excelente arquitectura. Agora ben. É certo tamén que durante décadas a descuidamos. Durante décadas construíamos de unha forma improvisada. Durante décadas utilizamos materiais impropios. Durante décadas os nosos volúmenes constructivos non tiñan nada que ver co territorio onde se asentaban. Durante décadas crecimos de unha forma expansiva, pouco meditada, e esa pegada está no territorio. Temos, pois, a obriga de desandar o camiño mal andado para intentar iniciar camiños nos que nos sintamos orgullosos. Hai un anuncio de coches que decía que algún día todos os coches se fabricarán así. Eu creo que algún día en Galicia teremos proxectos arquitectónicos como os que chegaron a esta final. Digo non algún, sino todos os proxectos arquitectónicos. E algún día volveremos á arquitectura que sabedes facer e arquitectura que ademais nos podemos permitir, porque a materia prima que temos en Galicia está e é un activo do país que non hai que mercar, nin ten un custe de transporte, senón que conforma o propio territorio e a propia paisaxe. Seguro que todos somos responsables, digo todos, das pegadas no territorio que nos avergoñan. Seguro que todos podemos mellorar. Eh, cando digo todos, empezamos polas administracións públicas. Seguro que podemos facer un urbanismo máis racional máis pragmático, máis eficiente e moito máis pensando en solventar problemas que en crealos. Estou convencido que do mesmo xeito que un responsable sanitario ten que ter monotorizada a lista de espera de un hospital, se sexa en consultas externas ou en probas diagnósticas ou, por suposto, en ciruxía, un responsable municipal ten que ter monotorizada as licencias pendentes de otorgar. E do mesmo xeito que a actividade económica ten moito que ver coa rapidez na toma de decisións con rapidez baseada en principios, non baseada en deixar facer de todo. Pero digo que cando teñamos nos concellos a listaxe de licencias pendentes, e se iso forma parte da prioridade política da corporación, estou convencido que nos irá moito mellor. Cando miramos os millóns de euros embalsados en licencias solicitadas e non tramitadas, ou en licencias solicitadas e de voltas, simplemente con algúnha apreciación que podía ser menor e que podía subsanarse no acto, nos daremos conta que, do mesmo xeito que a sanidade é clave para un país, tamén é clave a arquitectura e tamén é clave o funcionamento dos servicios públicos. Por iso, tedes na Xunta de Galicia un aliado que seguro que se equivoca e que seguro que hai cousas que se poden facer moito mellor, sin dúbida. Pero témolo moi claro. Sabemos perfectamente que desde o punto de vista económico a arquitectura é un activo para un país. Desde o punto de vista turístico a arquitectura volve a ser un activo para un país. Non coñezo a ninguén que vai a coñecer un país feo, inapropiado, desestructurado. Si coñezo a moita xente que quere ir a unha cidade porque quere ver esa cidade e esa cidade o conxunto das arquitecturas de todos os tempos que a conforman. Por tanto, a economía, o emprego, o benestar, a cultura, a identidade, a paisaxe, ten moito que ver coa arquitectura que se practica nese territorio. Estamos aquí diante dos arquitectos galegos. Eh, non podemos máis que pedirvos, en primer lugar, que nos digades as cousas que non facemos ben. En segundo lugar, que nos digades como se poden facer ben. E, en terceiro lugar, que saibades que o goberno de Galicia, con independencia, cada un do que pense, no tema da arquitectura e do urbanismo transparente con principios é un aliado porque pensamos e estamos absolutamente convencidos de que así servimos todos a Galicia, que é o mellor seito individual e colectivo de ser útiles para os intereses xerais. Mais nada. Nos sentimos moi orgullosos das cousas que facemos ben, eh nos sentimos tristes cando vamos por aí e vemos algunhas cousas que nos gustaría mellorar. E agora que hai bastantes subvencións para a rehabilitación de fachadas, para envolventes térmicas, para eficiencia energética, fagamos os mellores proxectos posibles, porque iso queda nas cidades, nas vilas. E para iso necesitamos sensibilizar os promotores, os constructores, por suposto tamén os propietarios nas casas, e sensibilizar a toda a sociedade, contar con nos para iso. Queremos sensibilizar a sociedade galega porque o barato sale caro, é o que pode considerarse prezo alto sempre, se está ben plantexado, a forra, a medio e a longo prazo. Parabéns a todos, grazas por confiar en que unha Galicia pode ser mellor, eu estou convencido de que sí, senón non me adicaría isto, e decirvos que vos necesitamos como aliados, como aliados para corregir o que está mal, para aliados para facer as cousas mellor e para aliados para traballar por unha Galicia que queremos, na que queremos vivir e na que nos queremos sentir orgullosos. Cada día vemos que isto é máis posible porque estamos nun bon momento a pesar de todas as circunstancias para conquerilo. Mais nada, espero vernos nos premios de arquitectura deste ano 21, que ainda que estamos nel Agora acabamos de entregar os premios do ano 20. Parabéns e seguamos traballando.